Rianxo encherase de música esta vindeira fin de semana co 19 Encontro Internacional Zona da Zanfona, organizado pola Central Folque, en colaboración co Concello. Un ano máis estamos no encontro número 19 da Zona da Zanfona. Volvemos a situar a Rianxo no referente internacional da zona zanfona e un ano máis encantados de poder contar con este espectáculo. A programación deste ano segue unha liña similar á de edicións anteriores, estruturada en tres eixos fundamentais. Pivota en tres puntos que son concertos para todos os públicos, cursos de formación para tocadoras e convivio para a xente interesada no instrumento. Conseguimos, despois de todos estes anos, ser unha referencia para a xente que está a aprender a tocar en Galicia, pero ao mesmo tempo estamos xa conseguindo que xente de fora veña e normalmente sempre hai anos que ven alguén de Castela, alguén de Portugal, alguén de Francia, aproveitando unhas ferias e vendo a ver a programación da zona da Zanfona. Destacan os concertos de balde que se celebrarán na Praza Rafael Dieste, a cargo de destacados zanfonistas, como Ben Grossman, David Bellas e Iván Abal. Haberá tamén cursos de aprendizaxe para distintos niveis e, por último, a xuntanza de escolas de zanfona. E sen comezar aínda a edición deste ano, a organización deste encontro xa traballa na que será a proposta do ano que ven, a número 20, que terá un carácter especial e con importantes novidades.